Benvidos a este voo con destino a Galicia. A Xunta procurará o retorno de 200 galegos e galegas do exterior investindo 2,3 millóns de euros no programa Retorna, Cualifica Emprego con axudas para o acceso á vivenda. Enmarcado na Estrategia Galicia Retorna co gallo de favorecer a volta á nosa comunidade de persoas que emigraron ou dos seus descendentes con traballos ofertados en orixe da man das empresas, o obxectivo desta nova andaina e beneficiar a uns 200 residentes no exterior menores de 55 anos ata finais de 2025, incorporando novos apoios para que poidan acceder de xeito máis doado a unha vivenda. Coa nova convocatoria búscase acadar resultados pegados á realidade de cada territorio, detectando as empresas que demanden man de obra e cunha atención integral que facilite a toma de decisión tanto o tecido productivo interesado en poder cubrir as súas vacantes como as persoas con vontade de aceptar esas ofertas laborais. O Retorna Cualifica Emprego contempla, entre outras accións, a detección de postos de traballo que non estean a ser cobertos pola poboación residente en Galicia, en base ás necesidades que así manifestan as empresas interesadas en cubrir esas vacantes, así como a oferta deses postos de traballo a residentes no exterior con afán por retornar. Esta iniciativa inclúese no Plan de Captación de Talento que está a desenvolver a Xunta cunha dotación para o ano 2025 superior aos 11 millóns de euros e queda enmarcada na aposta integral do Goberno económico por atender as necesidades das empresas no referido á cobertura de vacantes a través da potenciación da forza laboral interna e a atracción de traballadores. Benvidos a